que foi unha honra ter a Carlos Núñez iniciando así a Lugares Máxicos nun lugar tan máxico como as Ermidas, que cumple 400 anos. É un edificio espectacular, unha contorna espectacular e foi un concerto espectacular que vai tardar tempo en esquecerse. A verdad que para o Turismo de Galicia poder apoiar esta iniciativa, este concerto de hoxe nas Ermidas, é algo moi satisfactorio ver como as Ermidas e o público gozou con esta actuación de Carlos Núñez, pois é toda unha satisfacción.